Podemos continuar ahora mismo, pues se ha procedido a lectura do acta do xurado por parte do secretario da Federación de Libreiros de Galicia e tamén do xurado. Por lo tanto, como secretario do mesmo, vamos a escoitar ahora esta lectura e xa iremos tamén a chegar entregando os premios. José Manuel García Mosqueda. Por importante papel na difusión do cómic en Galicia, dende hai 25 anos, por excepcional conocimiento de este género y la capacidad de saber transmitir los lectores, por la su interrelación con la sociedad y a su implicación en la vida de la ciudad, por ser la primera librería galega especializada en cómic, o su lado acordó concederle el premio a Librería Cómic de Santiago. Se recoge el premio que está aquí con nosotros, José Manuel. Bueno, moitas gracias a todos os asistentes, ao xurado que nos concede este premio, sobre todo a nosa clientela que nos fai posible seguir traballando. Dentro de escasamente 15 días cumple 26 anos e quero pensar que este premio é a constancia, o traballo diario que vamos facendo desde entón. Tanto Ana, miña dona, como Xaime, como eu, que somos o equipo fixo da librería, seguimos a gozar do traballo diario, das lecturas, dos libros, de compartilos, sobre todo pues, entre nós e pues, nosos amigos e clientes. Somos personas que nos sentimos traballadores, temos conciencia de clase proletaria, máis que de homens de negocios ou de empresarios. Pode ser que esta terminoloxía este un pouco fora de onda ou un pouco obsoleta, pero penso que é un bom momento para recuperarla. E me gustaría decir algo que teño moi en conta cando visitamos centros educativos, bibliotecas, transmitir aos rapaces pequenos, a xente nova, que hai certas actividades humanas que levan convivindo con nós desde o principio dos tempos, desde que somos homens, como son as artes, o comercio tradicional, poderían nomear outras destas actividades, que non viría conto. Quero transmitir sempre isto, porque penso que non se pode esquecer. Nos estamos un pouco entre esas dúas augas, as artes, a arte secuencial que é o cómic, e o comercio que é a nosa profesión. E digo que intento transmitir isto porque penso que o momento require. Meus pais, meus avós, tanto pola parte paterna como pola materna, eran comerciantes e nos vamos a seguir comerciando con libros, custe o que custe, porque considero que a figura do libreiro, tanto nas sociedades pasadas como na actual, como nas futuras, é unha figura necesaria e imprescindible. Moitas gracias. Agradece o excelente traballo realizado por o xurado destes 22 premios en Mandaia do Libro. Así mesmo, felicita a todos os participantes neste certame, especialmente os gañadores nas diferentes modalidades, e agradece a presencia de todas as persoas, entidades e institucións que, un ano máis, fixeron posible a celebración desta gran festa da palabra.